As cifras récord de descargas do porto de Vilagarcía nos últimos anos non influen para que a autoridade portuaria se relaxe. Dende a entidade continúan traballando para mellorar as súas instalacións e permitir que o porto vilagarcián aumente o seu atractivo. Manténdose nesta liña, o porto licitará este ano a terceira fase do proxecto do tren a Ferrazo. Ahora mismo a línea de carga do tren ten que ser dentro do propio muelle, e se hai que esperar varias horas a que cargue o tren, ese muelle está ocupado, e hai veces que necesitamos que os muelles estén vacíos porque coinciden varios barcos á vez e polo tanto temos falta de espacio, e entón sería unha nova vía onde o tren estaría aí parado e só iría ao muelle no momento en que vai a cargar. A nova vía permitirá evitar que o tren ocupe os peiraos e así os barcos non teñan que agardar a que cargue. Isto axilizará as descargas no porto vilagarcián. Hai pouco tivemos varios barcos descargando a vez, tuvo que quedar algún barco fondeado fora para que salira outro barco, e no caso do tren está máis tempo, digamos, cargando, porque son cargas grandes, non? E polo tanto evitar ese espacio de tempo perdido que a veces nos crea algún problema, e esperemos que nos creen problemas, porque eso significaría que chegan máis barcos, non, a descargar e a cargar. Polo tanto é unha obra moi importante para nós, unha obra con fondos europeos, unha obra que vai a andar 1.400.000 euros, e desde logo vai a dar un pouco de servicio a todo o que viñan demandando os operadores do porto. Ademais deste proxecto, o porto tamén traballa no dragado da canle de entrada e das dársenas para aumentar a profundidade e que máis barcos poidan atracar en Vilagarcía. Cada vez os barcos son maiores, non? E polo tanto necesitan máis calado. Entonces, evidentemente, é algo que tamén nos viñan demandando os operadores, e sobre todo agora hai barcos que cada vez, como digo, teñen máis calado. Están vindo barcos agora con 60-70.000 toneladas de cereal, que agora polo problema de Ucrania están vindo de América, e polo tanto necesitas máis calado, evidentemente. Incluso algún barcos grandes a veces teñen que esperar a que suba a marea para entrar. Bueno, en definitiva, é unha obra moi importante, unha obra costosa, que despois veremos como se financia, e aí tamén xa estamos traballando en tratar de buscar fondos. Este proxecto está paralizado debido ao peche do punto de verteduras. As administracións xa traballan para poder buscar outro punto e comezar os dragados. Por outra banda, o porto continúa rexistrando grandes cifras de descargas, unhas cantidades que poderían volver a ser de récord de non ser polo parón provocado pola folga do transporte.